O conselleiro de Medio Ambiente acudiu esta tarde á Escola Galega de Administración Pública para inaugurar un curso sobre rehabilitación. E foi ali onde Agustín Hernández falou da que será a súa nova responsabilidade nas vindeiras semanas, ser alcalde de Santiago, unha tarefa que asume con responsabilidade e co compromiso de recuperar a normalidade na cidade. Responsabilidade, preocupación por estar á altura, en primeiro lugar, dos veciños e das veciñas de Santiago, respostar á necesidade de recuperación da normalidade que ten esta cidade e ser capaz de resolver os problemas que poidan surdir de aquí ás seguintes eleccións municipais. Ese é o compromiso, ese é o reto. Para iso, traballarei dende que comeza o día ata que remate. Hernández tampouco quixo falar de prazos para a súa toma de posesión. Agora mesmo, como tamén tive a oportunidade de trasladar esta mañá, os prazos non dependen exclusivamente da miña persoa. Temos que proceder ao establecido na lei electoral, temos que comunicar á Xunta Electoral Central e, polo tanto, existen uns prazos que, lóxicamente, falarei co alcalde, falarei cos compañeiros da corporación e, lóxicamente, en función das noticias e das previsións que teñamos ao respecto, trasladarei as informacións cando teña os datos concretos. Nestes ínteres, lóxicamente, teñen vostedes que entender que fai menos de 24 horas que o presidente trasladoume esta oportunidade. O conselleiro non desvelou sequera se Currás seguirá na corporación como concelleiro ou se contará co equipo que estaba deseñado ou conformará un novo nas vindeiras semanas.